voz de Arnaldo. Moi bos días a todos e a todas. Hoxe, dende a voz de Arnaldo, un día máis dende as nosas casas, os nenos e nenas de quinto de primaria queremos contarvos un conto. Hai uns días no noso cole celebramos as Letras Galegas, recordando a Ricardo Carballo Calero. Hoxe, lembrándonos del, como dicía Dani, queremos contarvos As pitas baixo a choiva. Desexamos que vos guste. Non, digades o que queirades, os galos son agora tan fermosos como nos tempos da miña nenez. Os galos que hoxe vexo son brancos, grises, as cristas pequeneiras e moradas, as colas como da galiña curtas, raquenas. Cando eu era un cativo, outros galos nos cantaban. Eran unhas aves ergueitas, lanzás, maxestosas, cristas vermellas que pandiaban co pesadume, feros peteiros, ollos acesos, colo tornasolado e lene de fonso plumaxe, podentes razás, esporas douradas e a cola un chafariz de lumes e de sombras, con aquelas longas plumas corvas do caxatos como vagós de pegoeiros, de bispos orientas. Algo de militar, de real, de pontifical había naquiles galos, capitáns de Frandes, príncipes idumeos, arquimandritas siríacos, feitos todos de lóstregos, de veludos, de arquivoltas, de arcos de abella, de solpores, de ruibéns. Así era o galo máis antigo que lembro. Se vivira agora, tería 35 anos de idade, cicais. Reinaba no curro daquela casa onde pasábamos o verán. O meu pai viña os sábados. Era novo e nos bicaba con ledicia. Merendabamos tostadas de pan con manteiga e sucre. Tiñamos unha cabuxa tan garimosa e tenra que saía con noso e ía tras de nós, como un cadeliño, polas corredoiras cando andábamos a cazar grilos. Moito quería eu aos animais. No curro pasaba unha grande parte do meu tempo ollando para as galiñas. Víaas escarabellar na terra, en percura de vermes e miñoas. Botáballes o millo, recollía os ovos que anunciaban co seu alparizado cacarexar. Cada ave tiña as relacións entre min e elas que cheguei a coidar que nos comunicábamos co pensamento. E sostiña longos diálogos mentras coas bulidoras pitas e o seu fermoso e acougado rei. Unha ráfega de vento de socato conmoveu o ar e unha nube moura espartou polo ceo, laiándose as árbores docemente e axiña veuse o sol. A vouta azul fíxose gris e fría e a chouva comezou a caer. Era unha chouva de verán, torrencial e esmagadora. A terra seca bebeu arelosamente as primeiras augas. Logo, encheita, rexeitou beber máis. Pozas e miúdos regueiros xurdiron ante a lama. Alampou un lóstrego, como se un carro de patacas envorcara a súa cárrega a rolar polo teito do ceo. O trono se escoitou. Había poleiro acaroado ao curro. Recollíanse as pitas pola noite dentro da casa, nun roncho axeitado. Aquela serán detrás dunha fiestra eu oullaba chover, e de súpeto vin as pitas malpocadas, coas colas baixas, a cola fundida, arregalladas ao muro, nos recantos esmaecidas. Muchas tristeiras, e a auga escorregaba por riba delas, teimosa, cruelmente. Non a poiden aturar. Baixei como un lóstrego e abrinlles a porta da casa. Mais as galiñas non se moveron. Chameinas en van. Churras, churras! E saín ao curro, atafegado, para adugar a grea a teito. Mais cando chegaba cabo de unha ave, ista fuxíame e alongábase máis cada vez. Así, mollado eu mesmo ata non poder máis, púxenme a berrar e a chorar con moito desconsolo. Na casa foi notada a miña maniobra. O meu pai ordeou dende a fiestra a miña retirada. Mais, como ía deixar que a auga apodrecera os osos dos probes animais? Si cabes os catarros, as palmonías, o reuma non existían para as galiñas. Meu pai decía que as súas plumas eran impermeables, pero isto non o podía eu creer. Seguín correndo detrás das pitas como tolo. Entón a miña avoa saíu con un paraugas e pretendeu recollerme. Eu non a ouvía nen a vía, sempre a chorar e a correr detrás das cativas aves. Axiña estiveron no curro a miña nai, as criadas, o meu pai, a miña tía, todos os paraugas da casa. Corría eu tras as pitas. Corrían os paraugas detrás miña, até que cambiou a táctica da perseguición. Convencidos de que non regresaría a casa se as galiñas ficaban fóra, os mores, ascendidos en patrullas, adicáronse a cazar as aves. Pouco a pouco, mentras a chouva publicaba os paraugas, as galiñas foron caíndo nas mans das persoas, foron sendo postas ao abrigo. Moito nos dou que facer o galo, por fin a miña avoa atinxiuno pola cola, mais ao se tirar a il esvarou e caeu, ficou a carón do chan con todo o corpo, perdeu o paraugas, pero non perdeu o galo. Só entón, saceibes da choiva, os animaliños, acollinme a teito eu e todos os que interviran na cazata. Malia os paraugas, estabamos todos mollados coma pitos, e colorín colorado este conto está rematado. E ata aquí este contiño gravado polos nenos e nenas de quinto de primaria e na voz de Arnaldo dende as casas, porque seguimos traballando e non nos para ni unha cuarentena. Ata outra.